One, two, a 1, 2, 3, 4. Bos días, Radio Intis. Saudamos desde o CEIP As Covas Meaño. Efectivamente, somos os nenos e as nenas da clase de quinto. Este é o noso primeiro programa de radio e, efectivamente, estamos nerviosos. Nerviosos non, moi nerviosos. Moi nerviosos non, nerviosísimos. Esperamos que nos desculpedes os fallos que poidamos ter. Prometemos mellorar moito, moito, moito para o vindeiro programa. Este programa imolo presentar Iria, Paula, Aroa e Manuel. Pois comenzamos! O primeiro libro que imos presentar este curso é un libro de poesía, titúlase Contra atrás, e a súa autora é Paula Carballeira. A Paula Carballeira estamos segurísimos de que a coñecedes. En todas as bibliotecas de Galicia hai un montón de libros escritos por ela. E se non, botade un ollo na biblioteca do colexio e veredes como atopades máis de un. Títulos como A Percura, Robín e a boa xente, Mateo, Un porco e unha vaca xa fan zoolóxico, Paco correu xente, A era de Lázaro, Boas noites, Casas, O principio, A burra Ramona. Mi madre, cantos libros! E iso non é nada. Ademais, ten escritos obras de teatro, é contadora de historias, actriz, recibiu varios premios polos seus libros. Paula Carballeira é moita Paula Carballeira. A continuación, escoitaredes a autobiografía que Paula Carballeira escribe da súa vida. Un 7 de setembro chorei por primeira vez. Estaba no centro. Ata os 17 anos vivín en Malín, no concello de Fene, descubrindo e explorando unha certa inclinación a fabular outros mundos, preferentemente na literatura e no teatro. Despois marchei a Santiago de Compostela, onde eu tiña pouco que chorar, porque o ceo botaba bágoas a máis non poder. Ali seguín escribindo disfrazándome en peles de personaxes que me ofrecían outras vidas, outras palabras. Ata hoxe, pertenzo á compañía de teatro Berro Bambán. Vou contando contos polo mundo e nunca mellor dito, pois, gracias á antiga arte de contar historias, teño participado en festivais de narración orais nacionais e internacionais. E levo publicado uns cantos libros, tendo en conta que xa plantei algunha que outra árbore, falta meter un fillo. Mentres, seguirei viaxando. Imos agora falar do noso libro, Contra atrás. Contra atrás é un libro de poesía con temáticas variadas. Sobre todo, é divertido. Atoparedes historias de nenos, de elefantes, do universo, dos osos, pero dos osos do esqueleto, de África, de Asia. E que vos parece, queridos e queridos radiointes, se escoitamos algunhas das poesías que aparecen en Contra atrás? Estupendo, moi boa idea. Imos recitar algunhas das poesías de Contra atrás. 10. Abrochados os pantalóns, senón que escándalo. 9. Agarradevos os asentos, senón que medo. 8. Despegade, voade. 7. Deixades ir os ollos, que viren belonxe. 6. Deixade que o nariz se mova, que sinto os arecentos, que cheire. 5. Deixade que a boca se abra, que se abralle e épalle.
4. Despedivos dos demais, dos que quedan cos pés na terra, dos que non saben que hai páxaros no aire. 3. Despedivos dos que quedan atrás, dos que non voan, por máis que vos doa. 2. Esquecedo por un intre que sodes persoas. 1. Xogamos a ser gigantes, así o mundo non será tan grande. 0. O mundo, o mundo, o mundo, o mundo. En realidade, o ceo non é azul, o ceo é negro. En realidade, hai máis planetas que a 7, hai milleiros de planetas. En realidade, ir a velocidade da luz polo espazo é como ir a velocidade da tartaruga pola Terra. En realidade, as estrelas non son máis que a xente que se perdeu polo universo e agora anda dando voltas. Sara atopou un oso, só un oso, só no deserto. E a Sara entroulle unha pena, unha soa, pero tan grande, enorme, infinita, unha pena que nunca sentira. Sara lanzou o oso ao ceo azul, para que voase. O oso xiraba, o oso brillaba, o oso parecía un sorriso de ceo azul, unha estrela de día. O oso desapareceu no horizonte. A pena tamén. Unha cousa importante que debes saber, a Paula Carballeira fixo unha obra de teatro titulada A folla máis alta, a partir deste libro. Como? Fixo unha obra de teatro partindo dun libro de poesía? Efectivamente, pero o profe dixo que non a veremos ata que rematemos a lectura do libro. Así será máis grande a sorpresa. Pois imos ir rematando. Queremos dar as gracias ao Radio Tui por deixarnos participar en este programa. Esperamos que vos gustara o noso primeiro programa de radio escolar. Animámosvos a que merquedes ou pidades na biblioteca do voso colexio o libro de Paula Carballeira Contra atrás. Un bico e un abrazo moi grande dende a clase de quinto do CEI Pascovas Meaño. Adeus! Ata o próximo programa!